benvidos a nosa canle sobre a natureza. Eso, benvidos. Bueno, pois, que che parece, Curro, si hoxe empezamos co tema das plantas? Ai, sí, a mí encántame todo o tema das follas, das formas que teñen, as cores, os olores. Sí, a verdade, sobre todo as flores, arrecenden Sí, tan ben. sí. Ademais, Sí, dime. un chiste que tiña... Un chiste, Curro, por favor. Mira, que é moi fácil, mira. Ai. A que non sabes cal é a planta máis valente? Ai, pois non, as plantas non teñen sentimentos. Pois esta sí, sabes cal? Pois non. A palmeira, porque sempre está a dormir co coco e non ten dedo. Ai, que chiste máis malo, Curro, por favor. Que va, si é boísimo. Pero mira, mellor que empecemos, veña, imos coas plantas. Veña. O primeiro sería definir o que é unha planta. É un ser vivo que non se despraza do seu sitio. Produce o seu propio alimento mediante a fotosíntese. E unha parte do seu corpo é verde, por mor da clorofila. As plantas clasifícanse en inferiores porque non teñen unha estructura completa, como os musgos, tamén chamados mofos, e as plantas superiores, que son xa con unha estructura completa. Aí podemos destacar os fentos, que se reproducen sen sementes e sen flores. E as fanerógamas, que xa teñen flores e sementes. Pois, eu vou a falar dos musgos ou mofos, que teñen unha estrutura reducida e por iso se lle considera plantas inferiores. Cuns talos algo grosos que fan a función das follas e as raíces son moi sinxelas e soamente serven para suxeitarse. Os fentos son plantas superiores, pero sen flores. Son plantas moi antigas, xa que están na terra dende hai millóns de anos, e a pesar de haber moita variedade, adoitan ter o talo baixo terra, de onde saen as follas. As plantas fanerógamas son as máis numerosas e, aparte de ter raíz, talo e follas, reprodúcense mediante flores. A raíz atópase baixo terra con dúas funcións: suxeitar a planta ao chan e absorber a auga e as sales minerais que a planta necesita. Podemos distinguir na raíz unha raíz principal que vai cara abaixo e unhas secundarias que se estenden dende a principal. O talo é o que suxeita as partes da planta, que están no exterior, e conduce os zumes para distribuílos a toda a planta. Pode ser un único talo ou pode dividirse en varios. Entón distinguimos un talo principal e en talos secundarios ou ramas ou polas. Podemos distinguir dous tipos de talo. O talo herbáceo, brando, flexible e de cor verde como os das ervas, ou leñosos, duros, ríxidos e grosos. Son os das árbores, que tamén lle chamamos tronco. As follas é onde se produce a fotosíntese e fabrica o alimento a planta. Hai que distinguir varias partes. O peciolo, que é o que une a folla coa planta. Logo temos os nervios, que son como esas ramificacións que se ven dentro da folla. E por último, o limo, que é esa lámina verde que cubre toda a folla. Destacar que teñen dúas caras. O face, que é máis brillante e que está na parte superior, que apunta directamente ao sol. E o envés, que é a parte inferior e un pouco máis mate, como máis escura. Destacar que hai plantas de folla caduca que perden a folla en outono e recuperan en primavera e que quedan como dormidiñas no inverno. E logo temos as de folla perenne, que van perdendo follas durante todo o ano, pero sempre teñen follas nas polas. Por outro lado, podemos clasificalas segundo a súa forma. Destacamos as ovaladas, con forma de frecha, acicular, que son eses pinchiños que teñen os piñeiros, forma de lanza, de corazón, e tamén polo bordo podemos decir que son serradas, dentadas ou lobuladas. Pancha, a que non sabes unha cousa? No, dime. As plantas son os seres vivos de récords. Sí, Sí,
porque son os máis longevos e os máis altos. Mira, o máis alto é unha secuoia, que mide 1155 metros. Sí, pois Sí, sí que... máis dun kilómetro. Pois sí que é alto. Sí. E o máis bello, o máis antigo, sabes cal é? No, Un piñeiro que lle chaman Matusalén e que ten 4.800 anos. pois sí que é bello. Sí. E sabes o máis curioso de todo? Dime. Que non se sabe exactamente onde están. Solamente un grupiño pequeno de científicos sabe a localización exacta. Pois a verdade, é que estes seres vivos sí que son de récords, Sí. E sí que son curiosos. Sí. Bueno, pois podemos dicirlle aos nosos amigos que se queren investigar máis sobre as plantas, que nos escriban. Ou que deixen un comentario. Sí. Comezamos co repaso. Decir das plantas que non se desprazan, que obteñen o seu propio alimento e que son verdes pola clorofila. Falamos dunha clasificación e falamos de plantas inferiores e superiores. Dentro das superiores, os fentos e as fanerógamas. Dentro das inferiores, distinguíamos os musgos. Non eran completas porque só os talos facían como de follas e as raíces soamente servían para sostelas. Logo, dentro xa das superiores, falamos dos fentos, que xa eran plantas completas, pero sen sementes nin flores, e con un talo que tiñan enterrado. Despois fomos ás fanerógamas, que xa tiñan todas as partes, flor, follas, talo e raíz, e fomos dicindo unha a unha. As raíces son as que suxeitan a planta e absorben a auga e as sales minerais. O talo suxeita todas as partes externas e distinguíamos dous tipos, herbáceos e leñosos. Dentro das follas falamos de varias cousas. Por un lado, as partes. O peciolo, que era a parte que unía a folla coa planta, os nervios e o limbo. Logo falamos de que tiñan dúas caras, a de diante, cara arriba, ao faz, e a de atrás, cara abaixo ou en vez. Falamos de dous tipos de follas, as de folla caduca, que perden a folla no outono e recuperan na primavera, e as de folla perenne, que teñen follas durante todo o ano. E logo, por último, vimos un montón de formas, aínda que hai máis. E falamos das ovaladas, as que teñen forma de frecha, acicular, a de forma de lanza, a de forma de corazón, e polo seu bordo, serradas, dentadas e lobuladas. Bueno, antes de que fales, Curro, se vos gustou este vídeo, dadelle a gústame. Eso, dadelle a gústame, xa non vou a decir nada máis. Sí, e deixa xa de tanto chiste. Pero si son moi vos. Bueno, pois nada, ata o próximo vídeo, guapis. Chao, churruscos. Chao.